Los disparos de la policía franquista acabaron con la vida de Daniel Niebla de Amador Rey, trabajadores de Bazán que participaban en una manifestación de naval. A su reivindicación siguen vivas en 2013, o año con las peores cifras económicas de la historia de la comarca, que arrastra un 28% de paro con más de 21.000 desempregados. O naval está esquilmado, cuas gradas baleiras e o futuro parece vir ina máis lóbrego. O alcalde de Ferrol, do Partido Popular, destacou que a trayectoria da cidade foi exemplar en movilizacións cidadáns, agradecendo as protestas do sector naval nos últimos meses porque poden axudar a cambiar a situación. O sector naval de Ferrol destruiu 1.815 empregos dende setembro de 2011, dos que, segundo o Comité de Empresa de Navantia, Ferrol, a maioría pertenecen a empresas auxiliares. Así, os traballadores vinculados á empresa auxiliar na actualidade rondan os 2.000, pronto os case 4.000 que había hai 2 anos. Se é moi preocupante a destrucción de postos de traballo nos estaleiros da Ría de Ferrol, o seu impacto sobre o emprego é aínda maior, xa que por cada emprego directo que se xera na actividade naval, créanse alo menos outros 2, polo que a destrucción de emprego desde setembro de 2011 acada xa os 4.500 postos de traballo. A perda de emprego irá máis nos próximos meses. Ante a falla de nova carga de traballo, xa a construcción do flotel anunciado polo presidente da Xunta por a petroleira mexicana Pemex parece un buque fantasma ou unha alucinación do Partido Popular. É hora de que o señor Núñez Feijóo dé a explicación dos traballadores do naval sobre os contratos con Pemex, que parece máis o conto da boa pipa que un compromiso político. O pobo xa non cree o Partido Popular despois de tantas mentiras. Di que flotantes sin financiamento, flotéis fantasmas, indemnizacións en diferido, contas A, B e C, mentiras. Mentiras que matan o pobo de fame para darlle beneficio a todos os amigos canallas. Robo aos aforradores con preferentes, discriminación de xénero na escola, robo dos fogares aos hipotecados, sempre gobernando para os poderosos, para os seus amigos, para os que alimentan os sobres. Mentres, na Ría de Vigo, 10.800 empregos directos do sector naval perderonse e outros 26.000 indirectos, que se están a provocar un éxodo masivo de profesionais cualificados. En febreiro de 2013 constaban registrados en Galicia como demandantes de emprego 1.421 persoas con acreditación naval, dos que 1.077 son da comarca de Vigo. A metade do desemprego da comarca de Vigo, unhas 50.000 persoas ocupa o sector naval, que é o único capaz de xerar traballos e se arbitran solucións de financiamento. Se o naval non remonta, a situación laboral en Vigo e Ferrol vai ser infernal, daránse cifras de desemprego escandalosas. Galicia registrou en febreiro a peor cifra de todo o Estado, casi o dobre que a media en canto a contratacións, unha caída de casi un 25%. Dos 40.802 contratos asinados, 13.139, menos que en xaneiro, cerca de un 90% foron temporais. Segundo afirman o sector, os descensos experimentados na ocupación media por sectores na Ría de Vigo é un 90% menos en obra nova, un 60% menos en reparación naval, un 95% menos en talleres de fabricación de bloques e un 40% menos en compañías auxiliares. Metalsib ten carga de traballo hasta mediados de 2014 para 500 traballadores. Armón ten carga de traballo hasta mediados de 2015 para 400 traballadores. Cardama terá traballo para 150 empregados hasta final de ano. Freire ten traballo para 100 operarios durante 4 meses. Barreras sigue parando pendiente do flotel. Vigo, por primeira vez na súa historia, está a perder poboación. Gran parte da mocidade emigra a Asturias, País Vasco, donde sí hai traballo no naval, Alemania, Holanda ou Francia, encantados de recibir man de obra cualificada. Os que se quedan non poden ter fillos porque Galicia non lles ofrece futuro, mentres a Xunta de Galicia inventa un superplan de natalidade. O único plan de natalidade que existe é o benestar social e o pleno emprego. Entre os estragos que está a producir a nefasta xestión desta crisi, hai unha realmente dramática e vergoñenta, a crecente pobreza infantil. Un grave problema directamente vinculado ao deterioro do mercado laboral nun país, Galiza, onde, según datos da EPA, hai xa 30.000 fogares sen ningún ingreso.
A precariedade laboral e o desemprego de moitos pais e nais converteu a España nun dos países da Unión Europea con maiores tasas de pobreza na población menor de 18 anos, detrás dos países bálticos, Irlanda ou Bulgaria. Con todo isto, e ante a enorme responsabilidade que como goberno teñen, pregolles que non contesten como teñen por costumbre, co consabido e ti máis, co consabido e en Andalucía que. Por favor, les pido que por respeto a todas as persoas que están pasando fame, necesidade, precariedade, que están sendo roubadas polos bancos coas preferentes, que están sendo botadas das súas casas polos mismos bancos que te roban o dinheiro, contesten cales son os plans da Consellería. Non volvan a escapar da resposta. Hoxe, en esta Semana Santa, en Ferrol, se celebra unha gran procesión religiosa, pero por primeira vez esta procesión vai estar acompañada de outra procesión. Unha procesión do povo, unha procesión de traballadores e traballadoras de Ferrol, do povo de Ferrol reclamando futuro para unha comarca que se ha sufrido a reconversión naval nos 80. Galiza non pode soportar máis esta miseria. Señores e señoras do PP, vostedes gobernan, se presentaron a unhas eleccións políticas para gobernar este país sabendo as circunstancias que había posto que vostedes gobernaban antes destas eleccións. Polo tanto, deben de ter un plan de futuro para este país que ninguén coñece. E les digo máis, debería de estar penado por lei que o presidente da Xunta minta en sede parlamentar, que o goberno nos minta en sede parlamentar. Isto debería ser un delito e todos vostedes deberían de estar na cadea por mentir que o povo de Galicia. Moitas gracias, espero que por primeira vez privado católico.